Cada ano o Concello de Boiro ven colaborando cunha causa solidaria no acendido das luces de Nadal. Sen anteriores ocasións correu a cargo de entidades benéficas ou fundacións, este ano a protagonista será a pequena Daniela. Afectada por unha enfermidade rara que nin ten nome, a nena precisa de numerosas e custosas terapias, posto que non pode andar nin falar. Daniela ten unha enfermedade rara que non ten nombre, que é unha mutación genética e que cursa cunha hipotonía e cun retraso a nivel psicomotor, non pode nin falar nin andar. E nada, necesita axuda para todo. Vamos a Madrid un par de veces ou 3 ao ano a unha clínica, bueno, a unha fundación Nipace, na que ali ten piscina, ten un exoesqueleto que axuda para poder andar e fai fisio todos os días 3 horas diarias e despois a maiores tamén aquí en Galicia, tamén vai a outro centro en Coruña e outro centro en Ribeira, aparte das horas que nos dá o Sergas. Durante a xornada do acendido, os voluntarios do Grupo Turbina procederán á venda de chocolate con churros. A recadación irá destinada á familia de Daniela, co fin de poder sufragar parte dos gastos que orixinan as terapias e desplazamentos. A parte deso, como sempre, as nosas asociacións culturais de baile do noso Concello pois tamén van a poñer o seu graíño de area. O día 14, o día 21 e o día 28 de decembro hai os festivais de Nadal no pabellón da Cachada e tamén poñeremos á venta eses días chocolate con churros ou con rosca para que todos os asistentes a ese festival, que sabemos que vai moitísima xente porque bailan os seus pequenos e todos os abuelos e a familia vai a ver eses festivais, pois, dende o Concello vamos a poñer chocolate ben con churros ou ben con rosca para que podan mercar tamén un precio simbólico e toda esa recollida de cartos que se faga vos vai a íntegramente para poder axudar, en este caso, a María e a Daniela. O Concello inicia así esta pequena colaboración, a que pretende dar continuidade ao longo de todo o ano, con actos que contribúan a mellorar a calidade de vida da pequena Daniela.